Como o camarote dos mariñeiros precisaba unha limpeza moito máis a fondo, Olivia ofreceulles aos seus novos compañeiros que quedasen a dormir no do capitán. Aceptaron, e a mañá seguinte poríanse a preparar aquel navío para sucar os mares. No armario había mantas, así que, limpando un pouco o chan cas botas, estendéronas e deitáronse. Elvis tiña o seu cofre, e Olivia dormiría na cama que, tan pronto sentiu o contacto con ela, tivo o presentimento de que lle esperaban moitas noites naquel cuarto. As horas foron transcorrendo, o reloxo non se detiña. A noite, pouco a pouco, ia tocando a súa fin. Todos os que ali dormían tiveron soños fermosos. Uns soñaron con bananas recubertas de ouro. Outros soñaron coas ondas do mar salpicando os rostros. Outros con illas cheas de tesouros enterrados. Algúns con bicar os beizos da capitana. E outros viron o seu soño cumplido. Vinganza. O sol acababa de asomar no horizonte e Olivia xa abrira os ollos. Ficou un anaco mirando o teito do cuarto e despois botou unha visual ao redor. Elvis dormía como un bebé en riba das súas moedas. A súa dereita estaba Mou, todo encollido e coa boca aberta de metro. Olivia sorriu con dozura. Mirou a súa esquerda e viu a Vidro totalmente estirado e boca arriba, e Marte estomballado de lado de cara a ela. Aqueles tres rapaces deranlle máis paz do que podería esperar de calquera outra persoa. Pensou que debía coidalos, protexelos, pois sentía que eles farían o mesmo por ela. Incorporouse, colleu a Elvis nos seus brazos e saíu a cuberta. O día tiña pinta de que sería espléndido. Bandadas de gaivotas cruzaban o ceo. Pequenos grupos de golfiños saltaban sobre as ondas do mar. Corría unha suave brisa. Os seus cabelos ondearon naquela fermosa mañá dun 16 de xullo. Botou unha ollada ao redor, pero non se vía persoa algunha. O pequeno abriu un olliño. Ela mirouno como se fose o seu neno e continuou dormindo pegado á súa pel. O seguinte en espertar foi Marte, que, tan pronto o fixo, foi directo ao exterior. Bos días, Olivia. Aínda quitando na preguiza, foise apoiar na varanda ao lado da moza. Que tal dormiches? Eu, a verdade que de maravilla. Facía moito tempo que non dormía así. Pois, o certo é que eu non recordo xa dormir tan ben. Miráronse durante un anaco. Pero agora, xa sabes, hai que poñer todo isto en orde. Canto antes comecemos, antes estará listo para partir. Tes toda a razón do mundo. Vou espertar a eses dous e agora miramos por onde comezamos. Volveu ao camarote e un intre despois saiu cos dous máis novos. Bos días, rapaces. Espero que tiverades moi boa noite. Se tivésemos café, tomaríamolo, pero ata que poñamos isto a andar non poderá ser. Así que agora toca traballar ata ter esta beleza de barco como novo, entendido? Todos afirmaron coa cabeza. Xa comezaban a verse as trazas de Olivia mandando como un auténtico capitán de barco. Estiven pensando imos facer así. Marte, vas mirar de arranxar as táboas que estean en mal estado e o nome do barco. Ademais de colgar o mascarón e as velas. Despois será mellor que mires eses canóns. Paréceche? Marte asentiu todo disposto. Vidro, ti vas mirar de arranxar os motores e todo o que teña que ver con fontanería, de acordo? O pirata asentiu tamén. Mou, ti vas baixar ao ultramarinos por comida, bebida, ferramentas e todo aquilo que creas que é necesario.
Podes levar as moedas que precises e cando remates podes aclimatar a que será a partir de agora a túa cabina. Sinalou co dedo índice a cabina do vixía, que se alzaba na cima do pau maior, e ao rapaz pouco lle faltou para que lle saísen os ollos das cuncas ca emoción. Elvis e eu dedicarémonos a limpar cada recuncho deste xigante de madeira. Listos? Listos. Dixeron conxuntamente. Pois comecemos. Media hora máis tarde, Olivia e Elvis tiñan cada un o seu caldeiro con auga e uns fermosos e grandes trapos preparados para ser mollados unha e outra vez. Vidro atopara no camarote dos mariñeiros unha caixa con a boa variedade de ferramentas que utilizarían entre Marte e el. Por último, Moe percorrera todo o barco facendo unha listaxe das cousas que se precisaban. Unha vez tiveron todo preparado, comezaron a traballar. Moe baixou do barco, tentando non ser visto e, provisto dunha bolsa chea de moedas, foi ao ultramarinos disposto a facerse con todas as cousas que precisarían para a súa viaxe. Namentres, Marte arranxaba taboas vellas cuns poucos cravos, unhas por aquí e outras por alá. Tivo que, sen facer moito escándalo, baixar á praia a talar 2 palmeiras, pois algunha madeira estaba tan bella que case se desfacía ao tocala. O seu irmán comezou a comprobar as villas unha por unha, mentres a capitana e o tenente, cada un co seu caldeiro, dispuxéronse a limpar. A media mañá xa tiñan limpa, ordenada e arranxada a parte máis baixa do galeón. A bodega con espazo libre para as provisións que estaban por chegar, o cuarto das velas con espazo para as novas mantas e a habitación do ouro con todo ben distribuído e contado. Subiron á cuberta para facer un descanso. Vidro seguía cas villas dos baños, pero tamén subiu con eles para descansar. Sentáronse e Marte sacou dos seus petos unha caixa de cigarros e ofreceulles á rapaza máis a seu irmán. E alí esperaron tranquilos por Moe, que xa lles parecía que tardaba abondo. Cando xa tiña todo o mercado, o pequeno navegante deuse conta de que a rúa estaba chea de caixas e eran todas súas. Quedou un anaco mirándoas. Cavilou e cavilou un par de minutos, pero non se lle ocorría a forma de baixalas á praia sen ter que facer unha ducia de viaxes. Entrou no ultramarinos de novo para falar co dependente. Desculpe, non terá algún medio de transporte que poida subir todo isto á miña casa? É que resulta que está na cima do pobo e tería que facer 1000 viaxes. E non é que me sinta moi ansioso para iso. O dependente mirounos en case xesticular. Moe seguiu-no mirando, esperando unha resposta. E ao cabo dun rato, respondeulle: Páganme por vender cousas, entende? Xa imagino, xa, pero podía ser que tivesen algún vehículo para leválas ás casas ou algo así. Non son repartidor. Non digo que sexa, pero igual tiñan outro empregado encargado diso, ou igual tiña un transporte que me deixar para poder levar isto. Non digo que fixese vostede todo necesariamente. Outro incómodo silencio, mirándose fixamente. Só traballo eu sen transporte. Págame por vender, non repartir, conducir ou falar. Comprendo o que lle digo? Moe mirou noutro segundo e afirmou coa cabeza. Deu media volta e, disposto a sair pola porta, virouse de novo cara ao mozo. Non se preocupe, xa me apañarei como poida. Moitas grazas polos seus servicios e pola súa amabilidade. Dareille saúdos ao meu capitán da súa parte. Eu non lle dixen nada de... Moe fixo un ruido para que calase. Shhh, que non lle pagan por falar. É mellor, que así tampouco lle importará cando o meu capitán lle corte a lingua e a pase no braseiro para repartila entre a tropa e comela. Así que... maravilla. Sorriulle, mentres a cara do empregado se poñía cada vez máis branca. Teña bo día.
e abriu a porta e saiu. Volveu mirar para aquel montón de caixas e, pensando na cara que se lle quedara aquel antipático home, rompeu a rir. Moito tarde este rapaz. E non se perdería? Dixo Vidro apagando o seu cigarro. Tiña moitas cousas que mercar, así que deámoslle tempo. Elvis, imos seguir, a ver se temos todo listo pronto. E volveron baixar para ordenar a planta do medio. Vidro xa case rematara coas duchas dos mariñeiros e a continuación miraría do baño do capitán. Olivia e Elvis xa tiñen ben recollido o cuarto das armas, no que había demais munición para uns 10 anos mínimo. Marte puxose a mirar aqueles canóns antigos, dos que había exactamente 6, 3 a cada lado do barco, e sempre sen lle quitar ollo ao entorno, para que ninguén os descubrise. O tempo ia transcorrendo e a calor ia apretando cada vez máis. Desexaban rematar dunha vez para poder partir e ser libres de verdade. O pequeno navegante foi subindo as caixas de unha en unha. Facía unha viaxe duns 50 metros e volvía por outro bulto para facer o mesmo. Así non perdía de vista a mercancía e ia levando a pouco o pobo arriba. Unha hora máis tarde, conseguira perder de vista a tenda, pero ainda lle quedaba para outras 2 horas e estaba xa baldado. Oeu, precisa axuda. Mau alzou a mirada das caixas e viu un furgón estacionado do medio do camiño e un home moi vello e con cara simpática, sorríndolle dende o asento do condutor. Leva un anaco mirando as súas primpecias. O pequeno mirou o ceo e sorriu como un tolo. Será mellor que o leva a algún sitio ou vostede coa pina. Pois se me leva, dame a vida, señor. O vello fixolle un xesto para que subise. Moitísimas gracias. Non hai de que, neno. E baixando do furgón, axudou ao navegante cos bultos. O sol xa estaba no alto do ceo cando os 3 rapaces acabaran coas súas tarefas. Baixaron á area e miraron detidamente o barco. É incrible, parece totalmente novo. Ben, é sabido que somos os mellores nisto. A ti que che parece? Dixo Marte mirando a súa capitana. Non sei se sodes os mellores ou non nestes temas, o que sí sei é que o barco non ten nada que ver co que era antes. Síntome moi orgullosa de vos, rapaces. Parece vos se pescamos algo para comer? Entón, escoitaron uns berros ao lonxe que cada vez soaban máis preto. Miraron ao seu redor sen saber donde proviñan, ata que Elvis botou a correr cara a unha silueta que se aproximaba. Aquel é Mou? Rapaces, xa estou aquí. O pequeno volvía correndo cun carrocho de cousas. O resto dos tripulantes tamén correron ao seu encontro. Sinto a tardanza, pero se non fose porque me atopei cun amable señor, ainda seguiría polo medio do pobo. O importante é que trouxen todas as cousas da lista. E ata vos trouxen uns agasallos. Tomade. E deulle a cada mozo un paquete, e outro o pequeno moniño que saltaba de alegría nos brazos do navegante. Que é isto? Preguntoulle Olivia sorprendida. Vos abrideos, xa veredes como vos gustan. E sorriulles con cara de neno pequeno. Vidro abriu o paquete a todo correr mentre seu irmán esperaba ver o que había ali dentro antes de abrir o seu. Vaites, unhas pesas? Pois veñenme moi ben para a viaxe. Moitas gracias, Herviña. A ver, ábrete o teu, Marte. Este abriuno e quedou sen palabras cando viu que ali había un videoxogo de man, un dos seus vicios máis grandes. Iso é para compartir. Eu deixo as pesas e ti prestasmo o xogo. Trato? E o maior chiscoulle un ollo de aprobación. Veña, Elvis, tócache a ti. O moniño arrincou con unllas e dentes o papel de regalo, e entón
Sorriron todos docemente. Alí empaquetado había un peluche dun moniño moi similar a él, dun tamaño inferior e cun colar no que se lía con letra de rotulador: Elvis Junior. O moniño alegrou aínda máis e deulle unha pequena aperta ao seu pequeno doble. Entón virou a cabeza cara a Olivia, esperando ver que era o seu agasallo. A capitana dispúxose a quitarlle o papel a modiño, dándolle intriga ao asunto. Mou observaba cos ollos e a boca abertos de metro. E os outros tres semellaban ansiosos por ver o que era. Sorpresa, unha das cousas máis importantes, das que ela carecía nun principio, pero xa non. Un gorro de capitán, de coiro marrón, grande e novo. Por un segundo estivo a punto de derramar unhas bágoas, pero non quería que os seus camaradas a visen como unha choromicas. Así que aguantouse, respirou profundamente mentre o collía nas súas mans e colocouno na cabeza. Isto é moito máis do que podería imaginar. Non sabedes o feliz que me facedes. Aínda que nos coñeceramos onte, pero xa teño sentimentos hacia vos. E prometo cuidarvos mentres me respetedes e que irades ser da miña tripulación. Sodes os mellores, amigos. Moitísimas gracias. As ganas de chorar volvían, así que intentou cambiar de tema rapidamente. Veña, hora de papeo. Saca aí algo para comer e despois partimos. Parece vos? E todos afirmaron alegremente. Cando remataron, Vidro deulle unha botella de ron á moza e sinaloulle o casco do barco ca cabeza. Ela entendeuno e, mirándoos un a un, ofreceulles un grolo, bebeu ela e lanzou a botella con forza. O diésel quedaba inaugurado dende aquel momento. Así que subiron as caixas dos víveres e dispóronse a facer zarpar aquel xigante de madeira. Meu forte capitán, como te atopas? Cansado do atraco de onte? Queres unha masaxe? Non quero que te sintas mal. Stephanie achegaba as súas mans ás costas de Onyx. Para quieto. Non quero ningunha masaxe. É claro que estou canso. Xa non estou para estes trotes. Onde está Rafael? Está na cociña. Segue cabizbaixo pola túa filla. Pero ti ben sabes que non merece a pena preocuparse por esa desagradecida. Non quero verte sufrir. As súas mans pasaran a rodear o seu pescozo e comezaba a acariciar o seu peito descoberto. Déixate levar. Libérate de todas as preocupacións. Eu estou aquí e non deixarei que estés mal nunca. O ex-capitán comezaba a pechar os ollos e ronronear como un gatiño. De súpeto, Stephanie parou. Que pasa? Agora que comenzaba a relaxarme, segue. Non sexas aguafestas. Onyx abriu os ollos e mirou cara ao travestido. Estaba coa boca aberta mirando pola fiestra. Meu capitán, tranquilo, non foi nada. Veña, reláxate. Xa pasou. Pecha os ollos, amor. A súa voz tiña un certo ton de nerviosismo. Está quieto. Que é o que sucede? Mirou pola fiestra e quedou a cadros co que estaba a ver. Ergueuse e baixou correndo á cociña. Rafael! Cristóbal! Vide aquí xa! O indíxena foi ao seu encontro e Stephanie baixou correndo tras el, tapando cunha man as súas partes baixas. Rafael seguía na cociña, mirando o que os outros dous puideron ver dende o piso de arriba. Que diantres pasa? Cristóbal colleu uns prismáticos e quedou abraiado. Señor, mire, é a súa filla. Arrincoulle os prismáticos das mans e observou atentamente. Como dis? Non pode ser. Non é posible. Condenada rapaza. Uns segundos despois, o pai da actual capitana baixaba a praia correndo, co travestido de indíxena detrás e Rafael camiñando a paso rápido, sen mostrar preocupación como os outros. Correron cara ao barco, que cada vez estaba máis lonxe da área.
Os que estaban dentro puideron escoitar os berros e riron a gargalladas cando se decataron de quen se trataba. Asomaron a cuberta e Olivia sacou o seu novo gorro e moveuno dun lado a outro. Ata a vista, papá! Moitas gracias polo barco! Sede vos! E continuou rindo cos seus novos compañeros do seu flamante galeón. Coa brisa do atardecer nos seus cabelos e as pingas salgadas nos seus rostros, zarparon cara a aventura máis incrible que xamais poderían imaginar.